de Cultura, no nome do IESCHA, o Instituto de Estudios Chairegos, e da NPG Nova Poesía Guitirica, pois agradecemos a vosa asistencia a este acto e aos actos posteriores que van a ter lugar este mes. Onte iniciábase estas xornadas rosalianas coa inauguración da exposición de Vicky Rivadulla, que se alguén non a viu, está aí, a verdade que é unha exposición preciosa e moi impactante, non? Así que recomendo a todo o mundo que non a vira que aproveite hoxe e se dé un paseo aquí pola exposición. Realmente eu non tiña que estar hoxe aquí presentando a Anxo, ainda que é un placer para mí, sino que a idea é que estivera unha muller que el coñece ben, un pouco pola relación que tiña co tema do liño, e que, bueno, xa pensamos daquela en Miriam Fernández Otero, sabedes que é das mulleres de Insua, pero non pode estar hoxe porque xa toca en Salamanca, entón envío un audio, un saúda, que vos vou reproducir aquí, e depois digo unhas palavriñas e xa deixo a Anxo para que faga o seu relatorio. Hola, bons días a todos neste día tan especial para Vilalba. Gostaria de agradecer ao Instituto de Estudios Chairegos, ao Concello de Vilalba e a NPG por convidarme a intervir nesta xornada para poderlle facer chegar o meu cariño a Xoangueira e agradecerlle que esteña hoxe aquí en Vilalba como representante dunha institución que leva por bandeira a unha das máis grandes das letras, como é Rosalía de Castro. Conocín a Xoangueira gracias á Tasca, pois ele estaba interesado no proceso do liño e todo o que facíamos, porque como recolle na súa obra o Valo de Manselle, ele tamén foi depositario dunha semente de liño que lle deu unha veciña, María, e todos os anos, pois, con ese sentimento de amor polo noso, por María e pola nosa tradición, pois tamén sigue cultivando ese liño. Un xesto que a mí me cautivou, que me recolle na súa obra Valo de Manselle, porque ao final conta a memoria desas mulleres que se deben unirnos desde distintas partes de Galicia, transmisores da cultura tradicional que loitaron por dar valor ao noso patrimonio e a nosa lingua, como fixo Rosalía, unha muller que se inventou unha vigorosa liñaza que enraizou moitos dos nosos corazóns e pola cal estamos hoxe aquí. Coa colocación deste monólito somos todos como María e Anxo co liño, transmisores e receptores desta semente que deixou Rosalía e que se planta aquí para que as vindeiras xeracións sigan recordando o seu legado. Moitas gracias, Anxo, por estar aquí con nós, por todo o que representas. Gracias de novo aos organizadores e a todos os presentes. Unha aperta e vámonos pronto. Recorrendo un pouco as palabras que facía referencia agora aquí Miriam dun poemario, Valo de Manselle. Teño que decir que a min ese poemario de alguma maneira cautivoume e marcou, non? Ese poemario de Anxo Angueira. Así é que unha vez que foi alá a Coruña en uns anos, aqueles encontros que organizaba Yolanda Castaño, achegueime ali precisamente por isto, un pouco co reclamo dese poemario, e que moita xente da nova poesía guitirica non o sabe, pero que, de alguna maneira, ese poemario que era como unha loa, non? A todo o que é o traballo comunal, non? O traballo da xente, non? Foi un pouco que creou ese concepto do que tantas veces falamos, non? De facer comuna entre todos a hora de traballar e que cada un aporte o que boamente poda. Algo parecido, por non decir que o mesmo, son estas xornadas, donde o Concello, a través da Concellaría de Cultura de Vanesa, donde o IESCHA con Marisa a cabeza, donde a propia NPG con Luz e con Pilar ou con Sabela, que a vexo aí, etc., pois fomos quen de tecer esta manta de liño logo e poñer a andar estas xornadas, que agardemos tamén que como Valo de Manselle seña como unha pedra inamovible e que cada ano
vayamos consolidando todo isto no tempo, e que quede aí esta construción alrededor de Rosalía. Xa digo, ese Valo de Manselle, que se alguén non o leo, eu recomendo encarecidamente que o lea, porque é un poemario que, desde o meu punto de vista, a min emocioname, igual que me emocionou aquel famoso vídeo do festival con García e con Leo ali recitando, cantando ese poemario, e que me emociona cada vez que o escoito. Bueno, o que viña, porque non vimos solo, nos vai a falar agora de Rosalía, por iso non me meto nese tema, que quen ten que falar é el, que é o que está máis autorizado para facelo, e agradecerle tamén á Fundación Rosalía de Castro, no seu nome a Anxo Angueira, pois a colaboración que nos ten prestado e a súa participación en estas xornadas. Eu creo que son un auténtico luxo, ben bichedes o programa, fixemos un esforzo para que isto quedara unhas xornadas atractivas e que seña o inicio logo dunha longa vida para estas xornadas cada ano, intentar consolidalo. O meu agradecemento, en o nome da Nova Poesía, pois ao propio Concello na persoa de Vanessa, que traballou un montón, ainda non acabou o traballo, pero bueno, aí seguiremos, e a todos e a todas cantos colaboraron, a Marisa, por suposto, que non a quero esquecer, porque tamén é unha parte fundamental en todo isto, e nada, e simplemente o noso agradecemento por ser quenes de botar isto adiante, e xa casi deixo a Anxo, que é o máis interesante, o que diga ele e non o que diga eu. Moitas gracias. Moi bo día. Moitísimas grazas, Antón, polas túas palabras. Eu, antes de nada, quero darlle os parabéns ao Concello de Vilalba, á Asociación de Estudos Chairegos, á Nova Poesía Guitirica, a todas as persoas implicadas nesta celebración de Rosalía, que me parece especial, única, realmente, en Galicia, que ocupa todo o mes. Darlle os parabéns, darlle o agradecemento á Fundación, que quere colaborar, está para colaborar con vós, colaborar con aquelas persoas e aquelas iniciativas e institucións que se reclamen de Rosalía de Castro. Ali estaremos nós. Para min, ademais, hoxe é un día especial, porque por primeira vez veño a falar a Vilalba, non só a Vilalba, senón a Terra Chá, por primeira vez na miña vida, en público. É emocionante, sobre todo, ao ser recibido polas palabras de Miriam, que xunto con súa nai me deron toda unha lección maravillosa na festa da Tasca, que foi onde as coñecí, cunhas palabras para min emocionantes, porque fala de que, así como outros, como a min, recibimos a semente do liño para seguir cultivando, e eu cultivo todos os anos. Bueno, o noso é distinto do que votades por aquí, porque o noso é dun ciclo máis de inverno, eu semento por santos, non? Según me explicou a señora María que mo deu, eu teño que sementar por santos, e o meu liño xa está medrado, e botar a flor agora en abril. Pero que o que di Miriam, non? Así como recibimos a semente destas nosas nais, das nosas aboas, para seguir o camiño delas, tamén seguimos a semente de Rosalía de Castro, para seguir o seu rumbo e os seus horizontes de dignidade para a nosa lingua e para a nosa cultura. Moi brevemente, tampouco teño a voz para facer moitas cousas. Facerme un par ou tres preguntas sobre Rosalía de Castro. Cando? Este ano é un ano especial, porque o Día da Rosalía vais a celebrar por primeira vez o día 23 de febreiro e non o 24 como viñamos facendo. Por que? Pois porque apareceu, descoberta por Sagrario Abelleira, unha muller, apareceu unha documentación que non se coñecía relativa ao matrimonio de Rosalía con Murguía. En esa documentación a nai di
quere facer constar que a súa filla Rosalía de Castro naceu o día 23 de febreiro de madrugada e que foi bautizada ao día seguinte, o 24, destos sí que tiñamos documentos, no Hostal dos Reis Católicos. Moitos de nós, os que andamos alrededor da Rosalía, xa intuíamos isto. Por qué? Porque Murguía, no Dicionario de Escritores Galegos de 1862, xa di que Rosalía naceu o 23. Se o di o seu home, pois... Ademais, Rosalía asina o libro Follas Novas o 23 de febreiro. Asina Cantares Galegos o 17, que é o cumpleanos de Murguía, o 17 de maio, e asina o 23 de febreiro Follas Novas, co cal parece que aí hai unha data encuberta en alusión ao seu propio cumpleanos. E o feito de que no documento do bautismo apareza ás 4 da mañá, é moi difícil que unha nai teña a súa filla entre as 12 e as 4 da mañá e a criada Francisca Martínez, que foi quen a levou ao Hostal dos Reis Católicos, a leve nese tempo. Todo apuntado ao 23. Pero agora, por fin, temos os documentos, temos o papel da nai, e iso é fundamental. Xa que hoxe, especialmente, tamén aquí falamos de mulleres, e é o feito de que isto demostra que súa nai non a abandonou nunca. Como ela di, mandou na aleitar, que se facía antes e ainda se fixo durante o século XX moito tempo, mandou na aleitar a unha muller coñecida en Ortoño, pero aos 6 meses a pícara volveu para ela, co cal, así mellor, co cal xa temos claro, tamén o supuñamos, que a nai nunca abandonou a súa filla. O sea, Rosalía non se criou cas tías paternas de Ortoño nin nada diso. Rosalía Castro criouse en Padrón con súa nai. Isto é fundamental. Non aprendeu Rosalía o galego nunha lareira dunha aldea, nin os cantares populares. Non. Aprendeunos con súa nai en Padrón, na vila de Padrón, daquela, e hoxe se fala galego, por suposto, por suposto. Así que isto é fundamental, porque volve polos ollos na vida de Rosalía Castro sobre o papel da nai. E cando en Padrón, aquela meniña ali criada, como ela di, ainda vexo onde xogaba cas meniñas que eu quería. Aquela nena, cando lle tocou ir á escola en Padrón, como en todos os lados, daquela e moito despois, os nenos estudaban aritmética, estudaban gramática e cousas desas esdrúxulas, álxebra, retórica, e as meniñas estudaban costura e cousas dese tipo. Que fixo a nai? A nai levou a Rosalía para Santiago, pro Liceo de la Juventud. No Liceo de la Juventud estaba a xeración de Rosalía de Castro, a xeración de Pondal, a do propio Murguía, a de Aurelio Aguirre, e ali Rosalía de Castro participou das inquedanzas da súa xeración no corazón dun século revolucionario como é o século XIX, e ali aprendeu francés, que foi o idioma, era o idioma internacional naquele tempo, e a través do cal Rosalía lía a literatura universal francés. Ali aprendeu literatura, seguro que escribiu as primeiras cousas, ali aprendeu cultura xeral, ali aprendeu música. Rosalía tocaba varios instrumentos e ali aprendeu teatro. Rosalía foi actriz. Daquela e moito despois de casada, temos documentada que Rosalía foi chamada en Compostela a intervir nunha función para axudar aos soldados de África. Rosalía foi unha actriz recoñecida no seu tempo. E despois
do banquete de Conxo en 1856, Rosalía marchou para Madrid uns meses despois. E para Madrid tivo que marchar non só co consentimento da nai, senón que probablemente instigada pola nai. Madrid era a capital, en Madrid tamén estaba Murguía, que foi onde se coñeceron e casaron, e en Madrid había tamén, máis campo para a formación intelectual e artística de Rosalía Castro. Probablemente mesmo incluso pensou seguir a carreira de actriz, non o sei, haberá que seguirlo investigando, pero o que está claro é que en Madrid Rosalía seguiu formándose, relacionándose con autores cataláns, españoles, castellanos, e ali Rosalía coñeceu a xente e ali publicou o seu primeiro libro de poemas, La Flor, en 1856, o mesmo ano en que Baudelaire publicou tamén Les Fleurs du Mal, o mesmo. A flor de Rosalía é unha flor negra, unha flor de Camposanto, bastante romántica, eran os tempos diso. O que lles quero eu dicir é que Rosalía é unha intelectual do seu tempo, unha escritora profesional do seu tempo, unha muller formada intelectualmente, e en boa medida isto debemos eu a nai. Esta descoberta que nos fai pasar do día de Rosalía do 24 para o 23 reforza este papel fundamental da nai. Esa era a pregunta de cando. E agora por qué? Por que o día de Rosalía? Por que non hai o día de Pondal, o día de Pardo Bazán, o día de cousas así? Pois porque Rosalía é a nosa escritora nacional, así de simple, porque España ten a Cervantes, Portugal ten a Camões, Francia a Víctor Hugo, tal vez, Italia ten a Dante, Alemania a Goethe, Inglaterra a lingua inglesa a Shakespeare. Pois nós temos a Rosalía de Castro. Esa é a nosa bandeira internacional na República Mundial das Letras, a nosa representante, Rosalía Castro. E a pregunta é, neste sentido, nesa república, cantas mulleres hai? Moi poucas. Dos que eu citei aquí, ninguna, só Rosalía Castro. O noso, por así decirlo, pai da patria é unha muller, é Rosalía Castro. Por lo tanto, celebramos a Rosalía de Castro porque celebramos un auténtico emblema que nos une e nos representa. Pero a pregunta continúa sendo por qué? Por qué Rosalía Castro é a nosa escritora nacional? Por que nos une? Por que nos representa? Rosalía Castro publicou en 1863 un libro que se chamaba Cantares Gallegos. E a partir da publicación dese libro, a súa figura foise erixindo nese emblema. Porque Rosalía asumía a lingua do seu povo. Rosalía asumía o horizonte de dignificar o seu povo, de dignificar a lingua, a cultura e mesmo a terra do seu povo. Para entender isto, compre advertir que Galicia hasta o século XIX e tamén no XX era vista desde España como unha rexión paisaxísticamente despreciable. A súa lingua era considerada unha lingua bárbara, como ela di no prólogo de Cantares, e o seu povo considerado un povo estúpido. Esa era a visión que había de Galicia, mesmo da súa paisaxe. Se lemos
algún texto de grandes escritores como a Góngora, non? Empezaba: pálido sol, el cielo encapotado, mozas rollizas de anchos coliseos, tetas de vacas, piernas de correos, suelo menos barrido que regado, campo todo de tojos matizados, etcétera, etcétera, etcétera. Galicia era un inferno, as galegas abominables, a nosa comida unha... o noso país un cortello inmundo. O primeiro que fai Rosalía de Castro con Cantares Gallegos é responder a isto desde o prólogo, cando di algo así como: cantos, vaguas, queixas, suspiros, serán romerías, paisaxes de besas, todo aquilo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado, todo que tivo un eco, unha voz, un runxido, por leve que fose, con tal que chegase a conmoverme. Todo isto me atrevín a cantar neste humilde libro para decir unha vez siquera, e en que sea torpemente, os que sin razón nin conocemento algún nos despresan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que o noso povo non é aquel, e que a nosa lingua non é aquela da que se burlan e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias cunha risa de mofa que, a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis clasa e a máis imperdoable injusticia que pode facerlle unha provincia a outra provincia irmán, por prove que esta sea. É dicir, Rosalía de Castro clarísimamente di que escribe ese libro para dignificar a nosa terra, a nosa cultura e a nosa lingua. E conseguiu-no. Ela foi clave na dignificación. Ainda continuamos nesa tarefa, pero o seu traballo foi clave. O povo recoñeceuse nesa corda que ela fixo tocar, na corda da dignidade. Como o povo se recoñeceu noutros poemas, recoñeceuse na lingua dos poemas, como Rosalía escribía o galego, senteuse recoñecida naquel idioma, senteuse recoñecida na épica que hai, na épica nacional que hai detrás de poemas como Adiós ríos, adiós fontes, que retratan de como o povo galego se ve obrigado a emigrar, a deixar todo aquilo que realmente ama, por moi humilde e moi sinxelo que sexa, as figueiriñas que plantei, que veximos plantar, os camiñiños antromillo, as amoriñas das silveiras, que non é ninguna riqueza, non é unha gran cousa, pero para unha persoa que ama a súa terra é que ten que deixalas. É todo un mundo. Por iso, o povo galego se viu e se ve hoxe aínda retratado nese corazón esgazado que un home emigrante sente ao ter que deixar a súa terra, empurrado pola miseria na que vive, lóxicamente. A miña terra non é miña, que aínda lle dan de prestado a beira porque camiña o que naceu desdichado. A miña terra non é miña. Rosalía pon o dedo na chaga e toda a nosa historia contemporánea foi o intento de decir: a nosa terra é nosa. O povo galego sentiuse retratado neste libro extraordinario de Rosalía de Castro, un libro de apariencia folclórica, pero un libro con moito pensamento crítico, un libro feminista, desde a primeira página, desde a dedicatoria de a Fernán Caballero por ser mujer, escritora, como ela, nun mundo de escritores, e apartarse en algo nas páxinas que dedica a Galicia das ofensas con que outros nos manchan, máis ou menos, é o que dirá a dedicatoria. É un libro protagonizado por mulleres. A Meriña Gaiteira é a que lle canta a Galicia, empurrada por outra muller, has de cantar que che de dar zonchos, cantar tei na lingua gallega, etc. É unha muller a que desenvolve a tarefa de dignificar a Galicia. E ao final, a mensaxe da Alborada vai destinada ás mulleres. Arriba todas, rapaciñas do lugar.
E polo medio, quen di castellanos de Castilla? Tratade ben aos gallegos. Cando van como rosas, cando ven como negros. Quen o di? Unha muller. Como será despois en Follas Novas unha muller a que empuñe a fouce da xusticia pola man. Eu sería feminista desde Cantares Gallegos. A nosa terra, o noso povo sentiuse retratado tamén nese pensamento crítico que lle daba á muller un peso fundamental. Pero non pensedes, insisto, en que é un libro folclórico. Hai un poema que é o da costureira, falando das tecedeiras de Miriam e das... É un poema da costureira que para min é extraordinario. O cantigueiro popular galego critica as costureiras, seguro que aquí sabedes algunha copra delas. O amor da costureira era papel e mollouse. Agora a costureiriña, o teu amor acabouse. É dicir, está vivo o folclore das costureiras. Sempre se falaba mal das costureiras. As costureiras de agora foron feitas ao sisel. Son amiguiñas dos homes como as abellas do mel. Costureira non a queiras no irván, ten as pernas esfoladas de andar a rastro do chan, etc. Metíanse, bueno, das máis diversas maneiras. Costureira finiquita que ao palacio vai coser, canto gana polo día, de noite vai no beber. Ou costureira finiquita din que non come touciño, aínda come un porco enteiro desde o rabo hasta o fociño. É dicir, cantigas insultantes e humillantes contra as costureiras. Que fai Rosalía Castro? Ir contra o cancioneiro popular galego e defender as costureiras. No poema Miña Santiña, Miña Santasa, no que unha costureira lle pide a unha santa que lle aprenda a bailar para ir á romería. A ver se me acorda e volo digo. Temos que facer así de costureira e de santa, non? A ver, miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, hei de prestarche os meus pendentes, hei de prestarche o meu collar, hei de prestarche os cara bonita se me deprendes a puntear. Costureiriña comprimenteira, sacha no campo, malla na eira, lava no río, vai apañar tociños secos en tropinar. Así a meniña traballadora, os punteados de prende hora. Hai que... Como sigue, Belén? A ver. Os punteados... Miña santiña mal me quixere, quen me deprenda que tal fixere. Mas de señora, mans fidalgueiras, teñen todiñas as costureiras. Boca de reina, corpo de dama, cómprella seda, foxen da lama. Ai, rapaciña, ti te loteo, sedas que dormen entre o centeo, fuxir da lama que naceu nela. Dios che perdoe, prove Manuela. Lama con honra non mancha nada, nin se dá limpa, honra emporcada. Santa Santasa non sos cumprido e dicindo cousas que fan ferida. Falaime solo das buiñeiras, daquelas voltas remirandeiras, daqueles puntos que fan agora de afora a dentro a fora. Costureiriña do Carballal, colle unha agulla, colle un dedal, cosos buratos, dese teu cos que anda rachada non manda Dios. Cose, meniña, tantos furados, e ora non pensen nos punteados. Miña Santasa, miña santiña, nin teño agulla, nin teño liña, nin dedal teño, que a lona feira rouboume un majo da faltriqueira dicindo as perdas dos descoidados fan o lotiño dos apañados. Costureiriña que a majos trata, alma de cobre, collar de prata, moseda rindo, velles chorando, anda meniña, coida do bando, coida das ervas do teu herbal, terás agulla, terás de dar. Deixa das ervas que o que eu quería era ir ca todas a romería e ali con aire dar cada volta, os ollos baixos, a perna solta, pés lixeiriños, corpo dereito, pero santiña, non lle dou xeito. Non vos metades predicadora. Bailadoriña, faceme agora, vos dende arriba anda correndo, facede os puntos e eu de prendo. Anda que peno polos penares, mirai que o pido chorando a mares. Ai da meniña, ai da que chora,
Ai, porque quere ser bailadora. Que cando durma no Campo Santo, os enemigos faranlle espanto, bailando en riba das ervas mudas, ao son da negra gaita de Xudas. E aquel corpiño que noutros días tanto truara nas romerías, ao son dos ventos máis desatados, rola logo cos condenados. Costureiriña nai de Sernei, canche de prenda tan mala lei. Ai que santaza, ai que santona, ollos de meiga, cara de mona. Porne e de porche os meus pendentes, porne e de porche o meu collar, xa que non quere, xa que non sabe, xa de prenderme a puntear. É un texto para mí. Para mí é un dos grandes textos de Rosalía Castro. Como Rosalía se empapa do cancioneiro popular para contestalo. Por que? Porque Rosalía defende a costureira. Rosalía non é a santa, non, Rosalía é a costureira. A rapaza que quere divertirse, a rapaza que quere ser independente, a rapaza que non lle importa esa cousa da honra frente a unha santa que é clasista. Pobre costureira que naciches na lama, debes seguir a lama, non podes aspirar á seda. Pois non, as costureiras tamén poden aspirar á seda. Todo ser humano quere vivir mellor e sair da lama. Contra o clasismo e os dogmas, a santa, a rebeldía da costureira, a independencia da costureira, e ese final maravilloso, porque a costureira despídese a ritmo de muiñeira, non? Di que non sabe, pero xa que non quere, calquera de nós que di esas palabras, ven o ritmo da muiñeira, a forza, non? Xa que non quere, xa que non sabes. Gracias, Belén, pola axuda cando me perdí. En fin, eu podría estarles falando de cantares gallegos moito tempo, teño aquí anotado máis cousas tamén de Follas Novas. E claro, unha vez que puxo a primeira pedra, como di ela, e hoxe tamén se falou de por a primeira pedra, sempre falamos desto, non? Por a primeira pedra, por a chesti, como a novalo, non? Ela tamén despois puxo outra arquitectura que é Follas Novas, que xa era un libro distinto, con outra concepción, con outros contidos, que respondía a outro momento, non? Outro tipo de literatura, máis dominada polo pesimismo, máis dominada polas horas amargas da derrota política, que Rosalía é máis mordía, e, polo tanto, o seu proxecto padeceron coa restauración borbónica despois da Primeira República Española. É un libro dominado pola dor, pola soidade, polo adeus, e Rosalía dialoga ca grande poesía universal, e Rosalía segue sendo profundamente feminista, desde logo. Rosalía volve a estar co pobo, volve a estar ca emigración, pero neste libro xa non está co emigrante que se vai, sino cas mulleres que quedan. Non está co Ulises que parte, sino ca Penélope que permanece. E enche Rosalía de Castro a nosa terra de eternas Penélopes que todos levamos dentro, porque todos nos acordamos daqueles versos. Ao mellor non de Tecín Soia, a miña tea, esta Penélope. Tecín Soia estaría ben, Miriam non está, pero acordámonos dela, é máis de súa nai. Tecín Soia, a miña tea. Soia, Tecín Soia, a miña tea, soia vou por leña ao monte, soia vexo arder no lar, etc. Non é así, bueno, non é así exactamente.
Pero todos nos acordamos, eu non me acordo tampouco ben, de decir, xa a vida tea, pero todos nos acordamos, a ver, este así, este vaise, e aquel vaise, e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campos de soedad, e nais que non ten fillos, e fillos que non ten pais, e tes corazóns que sofren longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Eso sí que nos acordamos moitos. Viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Esa paisaxe de mulleres abandonadas que quedan soas, esperando, sen saberen o que. Esa é a outra cara da emigración, a que nos soubo a mostrar Rosalía de Castro. Sempre foi máis visible a do home que emprende a viaxe, pois a épica máis dura é a das mulleres que quedan abandonadas. Esa sí que é épica. E nelas pon os ollos Rosalía de Castro, o povo galego. Seguiuse identificando con este libro. Era un libro distinto, pero seguimos identificando. E cando Rosalía fala da negra sombra, que non fala de Galicia, nada que teña que ver con a nosa cultura popular, nem nada. Sin embargo, cando escoitamos cantar, tocar a negra sombra, é como se fose un himno que nos identifica, porque Rosalía soubo facer grande literatura universal no noso idioma. E esa foi para nós tamén unha extraordinaria lección. Despois, hasta escribindo en castellano Las orillas del Sar, pouco antes de morrer, Rosalía de Castro seguiu pensando en Galicia. É un libro absolutamente dominado por Galicia. O propio río Sar, que une Padrón e Compostela, os dos núcleos fundamentais da súa vida e da súa obra, o Sar, que é o río da vida de Rosalía de Castro, é un Sar inscrito naturalmente en Galicia. Aí volve a aparecer a emigración, aí volve... É un libro extraordinario para min, escrito en castelán, as grandes obras da literatura en castelán do século XIX. Pero Galicia continúa presente. E quero rematar ca última pregunta, porque xa non temos moito máis tempo para nada. A última pregunta, preguntámonos cando, o 23, por qué? Porque Rosalía é a nosa escritora nacional, porque nos identificamos con ela e co seu proxecto. E por último, como? Como celebrar a Rosalía de Castro? Como celebrar o día de Rosalía de Castro? Aquí tendes unha lección, tendes un programa que é toda unha lección para os demais. Un programa de actividades que ten cousas infantís, que ten cousas artísticas, de literatura, de escultura, que ten intervencións, darlle o nome a un espazo público de Rosalía, plantar unha figueira. É unha cousa que alude ademais a un proxecto de colaboración entre a Terra Chá e Vilanova que a Fundación Rosalía de Castro. Aquí, vos tendes un exemplo. O que vos quero dicir é que desde a Fundación, ao ver tanta diversidade, tanta tamén innovación na celebración de Rosalía, porque se celebra asociada tamén a cuestións tecnolóxicas, a selfies, a vídeos. A Fundación proponlle á sociedade galega celebrar a Rosalía basicamente con dúas cousas máis populares, por así decirlo, non? Con música e con gastronomía. Con gastronomía a través do caldo de gloria, que é un caldo feito a partir dun poema de Rosalía de Castro que é Miña casilla meu lar. Nese poema, unha muller vin de Santiago, non me vou acordar,
de todo, pero bueno. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Nos mesóns se recendía a cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sen elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa toda rendida de andar, non tiña nada frangulla con que poidera cear, a vista se me barría que era aquel moito aunar. Fun á casa dun veciño que tiña todo a fartar, pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As bagullas me caían que me fora a avergonzar. Resistei cada burato por ver de algo a topar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vino no fondo da artesa, puxen a Dios a lavar. Quixen acender o lume, non tiña pau que queimar. Funlle pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar, se non era un toso verde para me facer rabiar. Collín un feixe de palla, do meu leito fun pillar. E despois no cortello vin fieitos, jarabullos e fieitos a Dios dar. Meu San Antón milagroso, xa tiven fogo no lar. Puxen o pote ao lume con auga para quentar. Mentres escaraballaba na cinza, vin relombrar un ichado de fertura, a miña Virxe do Pilar. Correndiño, correndiño, en sal o fun a empregar. Mais contenta que unhas Pascuas, a porta volvín a pechar, e na miña horta pequena unhas coles fun catar. Con un pouco de unto vello, que o ben souben a forrar, e ca fariñiña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de gloria que me soubo clamar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar. Despois que houben rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío en xoito de ver tanto me ollar. E despois puxen a cantar pa que me oíran en todo lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vals. Para nós, para a Fundación, é este tamén un poema extraordinario. Outra vez, unha muller de protagonista. É un poema que retrata unha épica invisible, que é a épica diaria e doméstica desta muller, de tantas mulleres que, sen prácticamente nada, conseguen elaborar nese milagre maravilloso, conseguen elaborar non só ese caldo que nos alimenta, ese caldo maravilloso que nos reconforta e nos alimenta, senón que ademais nos fai felices. E esa é unha lección que a Fundación quere que o pobo galego siga vendo en Rosalía de Castro, a lección das raíces das que procedemos, de vernos retratados nesa muller en tantas mulleres nais e aboas que tamén vivindo circunstancias moi adversas, desde a máis estricta pobreza e humildade, conseguiron alimentarse, alimentarnos e facernos felices. Por eso, invitamos ao pobo galego a que faga o caldo de gloria nas escolas, dámolle un mantel co poema, nos bares que o poñan de tapa, e nas casas, nas nosas casas, celebremos tamén a Rosalía, acordándonos dun plato que nos representa no mundo, o caldo galego, que é un plato humilde, pero é o plato que nos identifica, un plato que tamén nos reconforta, e ollando a Rosalía tamén podemos ser felices. E outra proposta é unha proposta musical. Xa me estou indo de tempo. Que é celebrar a Rosalía con música. De Rosalía hai moitísima música. Falamos antes da Negra Sombra. Pero fixéronse visitas a Rosalía de rock, de rap, de jazz, de música clásica, música de autor, etc. Rosalía está viva. Rosalía é música. Queremos convidar tamén ao pobo galego a saudar Rosalía ca música da Alborada, esa peza que ela escribiu a partir dunha música de gaita, que non sabemos moi ben como era, pero bueno, un experimento que fixo Rosalía de Castro, non? Queremos saudar a Rosalía, polo tanto, con alegría,
ca alegría da música, ca alegría da alborada, porque o día que naceu Rosalía de Castro, tamén para Galicia naceu unha esperanza, non? Naceu para nós unha alegría. Celebremos, polo tanto, a Rosalía recuperando, a veces en contextos moi adversos, bueno, pois a esperanza, a alegría. Ela tivoa en épocas históricas ben peores que as actuais. Ela tivoa e deixounola para nós. É o grande herdo que nos deixou. Asumamos o herdo, polo tanto, de Rosalía e saudemos o futuro de Galicia, da nosa lingua, da nosa cultura tamén, con esperanza. En ese texto de Rosalía e con el remato, a ver se me acordo. Non vai ser posible, pero bueno. Vai que noite vai fuxindo, venta aurora, venta abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta, paxeriño, canta, de poliña en pola que o sol se levanta, polo verde monte, alegrando as ervas, alegrando as fontes. Canta, paxeriño alegre, canta, canta porque o millo medre, canta, canta porque a luz te escoite, canta, canta que fuxeu a noite. Noite escura, logo ben é moito dura, co seu manto de textura, con meigallos e temores, agoreira de dolores, agarimo de pesares, cubridora en todo mal, sal, que a auroriña o ceu colora, con sarbores que enamora, con sembrante de ouro e prata, teñidiño de escalrata, cos vestidos de diamante que lle borda o sol amante entre as ondas de cristal. Sal, señor en todo mal, que o sol se brilla nas conchiñas do areal, que a luz do día viste a terra de alegría, que o sol derrete con amor a escarcha fría. Branca aurora ven chegando e as portiñas vai chamando dos que dormen esperando o teu fulgor. Cor de alba hermosa lle se estende nos vidiños cariñosa onde o sol tamén suspende, cando aló no mar se tende de fogás la arada viva, dempois leve fuxitiva, triste vago resplandor. Cantor dos aires, paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre cantor da aurora alegre enamorado, as meniñas dille que xa salo o sol dourado, que o gaiteiro ben lavado, ben vestido, ben peitado, da gaitiña acompañado á porta está, xa se explicando que te explica, repenica, repenica na alborada ben amada das meniñas cantadeiras, bairadoras, rebuldeiras, das velliñas alegriñas, das que saben ben roar. Arriba todas, rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa vos ven a despertar. Arriba, arriba, toleirona mosedá, que atruxaremos, cantaremos, sualalá. Moitísimas gracias. Muchas gracias. Muy amables. Muchas gracias. Ben, sin palabras. Non hai máis que decir. Vamos agora logo aos actos de inauguración deste parque, bueno, a seguir honrando a Rosalía nestas xornadas, e bueno, digo sin palabras porque non sei que decir, eu quedei alelado. Vou montar un club de fans de Anxo Angueira. Gracias.